Todo galego ou viu a Santa Compaña ou coñece a alguén que a viu. Como irá a San Andrés de Teixido de morto se non foi de vivo. As cousas son así, e non hai voltas que lle dar. A morte é tan outra vida por estes pagos que son vos moitos cartiños os que se invisten en sacar adiante as ánimas do purgatorio e en redimir culpas e penas doutras ánimas que, por fas ou por nefas, non deixan de vagar polos camiños de ningures. Aquí manexas a morte como se manexa a vida. Claro, non había luz eléctrica, unha persona cun farol por aí de noite, porque non vía, pois, esa ia a compaña, esa. Ao ser noite, eu non salía da porta para fora, pensando que se me aparecerá ali un morto. Aí o aire do morto é moi malo, A ventana do fregadero daba para o cemiterio de Negreira. Sempre estaba mirando a ver se vía a compaña, pero nunca a vi. Que va! Víanse sombras, as que era a visión de cada unha, non fa caso. Non, a Santa Compaña, o que estaba visto, que era para os tipos que eran medrosos de por sí. Con medo vían o que non existía. Pasar ao lado do cementerio costaba meter a olla. A miña casa está perto do cementerio, non hai problema ningún. Que ibas pola calle que che aparecía morto, que che aparecía era fame, que che lucían os ollos. Non había luz, a mellor pasaba un burro, ou pasaba a mellor un cabalo, coa chuvia que orejaron máis as cousas, e ti pasabas a mellor estaban abrigados, e os ollos son sabes que facían luces. Aí andan da ronda pola calle, a ronda que tiñenos nós é fame bastante, que a fame que tiña xa había as cousas que non era debido. Eu nunca vi ninguén. Pero bueno, se non o vin eu vir nos outros. Non se pode chamar mentireiro ninguén. Que é pecado. Se cada viron. Unha visión. Iso é según a mente de cada persona. A mente de cada persona é o que cabila iso. Eu digo que Dios que está no céu e xa se entera de todo, pero desa da campaña eu non o creo. Que han de ver con que morre non volve. Morreu Jesucristo e resucitou para a terra nunca máis volveu. Porque todos os que van para lá, non hai un que veña para aquí que diga algo. Aunque non sei iso. E nas aldeas antes, así a tardiña de todo, viñan os homes os veciños para a lareira, sentábanse ali para quentar as pernas, e máis falaban desas cousas. Achegados ao lume, era a calefacción que tiñamos no inverno, ali estábamos todos. E ali os máis vellos contaban os contos da Santa Compaña, que iban cos osos, cas luces, as rincleras de luces, que colleran a unha que a levaran, e que despois para sair pois tiña que meterse nun círculo feito por el, algo, unha mestura de bruxería con religión. As vellas dicían, como a miña nai esa, pois aí compaña, pois foi polo río de Padrón arriba, porque si vían moitas luces. Pois eu creo que falaban para facerse un protagonismo de que sabía máis que os demais. Contaba contos destes de que por unha corredoira chamouno un que lle debía cartos e que non llos pagara e que estaba morto, pero non se lle podía decir que non era certo. Los chicos se invadían de los cuentos que contaban los mayores e teníamos os ojos abiertos e decían, no, pois, meigas ainas, porque outro día viña dun pueblo, tiña que pasar por o cementerio e dixen, si me salen as ánimas. E nosotros pequeños oíamos mucho que al amor de la lumbre, las personas que se reunían allí, todos contaban cosas de esta. O problema era volver para a casa ás 2 ou 3 da mañán por aquelas corredoiras tebregosas, sin luz eléctrica. Contaban que había luces, claro, non había luz eléctrica, unha persona cun farol por aí de noite, porque non vía, pois, esa ia a compaña, esa. A cousa era que non había luz,
entendes? E os que iban para Figueiras iban moi tarde e levaban un candil. Desde o Carmen víamos, porque agora as casas son altas, pero antes non que se vía todo. Víamos, e dicían, ai, a compaña que vai co farol. Eran as que iban de Figueiras para lá. A compaña meteu un susto outro, colleu, e cobriu-se que a sábana blanca, sabía que viñan por ali, me camo no. O outro escapou, escaparon, viron, e ven a compaña, a hora. Puxose de rodilla e facían así ao farol, e rachaba, e volvían a facer e rachaba, e outra, deran volta para riallo. Ganchou unha jorra, na silveira, escapou a correr e chegou á casa. Ai, Lola, chegou a muller Lola, que por nada lévame que me levaron a jorra. E outro día apareceu a jorra colgado na silveira. A fulano de tal, que se lle apareceu a Santa Compaña, entón, dixo, pero home, ti víxela tal, vina con tal como te estou vendo a ti. Entón veu a Santa Compaña e dixo, tes que ir á iglesia de Muras, tes que rezar un Padre Nuestro, pero como faigo, como se abre a porta? Tú chegas e a porta está aberta, e tú sales e a porta xa se pecha. Había que requerirlle, dice, en nombre de Dios e da Virgen Santísima, que queres tal miña de mí? Entonces, ao parecer, que esa alma que lle decía, por mira, son alma de fulano que teño, que me ofrecín a ir a San Andrés de Teixido ou a Santo Cristo de Orense e non poden cumprir esa misión, entón quero que vayas ti no meu nome e tal. Co paisano iba, cumpría esa oferta e automáticamente desaparecía xa para sempre esa aparición. Pero tamén hai xente que cree nas brujas. Me debió de ver una amiga porque no salgo de ello. Estoy malita y no me pongo bien ni a la de 3. Cai mal de ollo, cai forte de vista, eso pode habelo, porque hai envidias. Eu cheguei a creer no trasno ou no trasgo. Moitas veces estaba eu deitado e o trasgo pousábase no meu peito. No cementerio sí que sabes que existen son os fuegos fatos. O fuego de San Telmo que dicen que existen, que eso é unha realidade. Pero todo demais non. A estantiga é a ánima, o espírito do morto. E o morto, ou por razóns moi afectivas, ou por razóns de hostilidade, pode sair cho camiño. Ao ser noite, eu non saría da porta para fora, pensando que se me aparecerá ali un morto. Se a estantiga tivo relación moi afectiva conmigo ou coa miña familia, saime ao camiño e non me vai asustar. A min vai me acompañar. Pero ben podía ser alguén que tiñalle xenreira a miña familia. Entón, con este ademán de hostilidade vai me sair ao camiño. Os nenos se volvían moi riquíticos, que non comían, que se poñían moi flaquiños, decían que tiñan o aire. O aire do morto é moi malo, Como as caixas estaban destapadas, pois decían, pois non sei, será o bafo que pode despedir unha persona, que incluso si, cando acaban de morrer, si que a mellor despiden algo aínda, non? Se ti tes un fillo pequeno e vas a xuntar un morto e lle das un bico, podes te coller mesmo o aire e chegas á casa e coiches ao meniño e pegas á criatura. Morría unha persona e ninguén se achegaba ás criaturas sin antes afumarse, porque decían que collía a sombra do difunto. Pois tiñas coller e facer lume antes de chegar á casa e a fumarte ali, pasar por encima do lume, a fumear, é dicir, a fumarte ben as mans, os pés, todo, para non levar o aire para a casa aos nenos. Cando eran nenos pequeniños que non andaban, ou así, era cando decían máis que o collían, cando eran bebés. Iban despois como desmedrándose, cando agostándose,
e quedaban en nada hasta que morrían. De feito, miña irmán Amelia collerá a sombra de miña abueliña, Dios e perdone. E unos de morrer. Antes había mulleres que sabían sacalo o aire aos meniños. A miña sogra guitaba, levábache esas ervas de corpos, sabes? Prendíalle fuego, airiño de morto, quítallo de morto e poñallo de vivo. E queimándoña roupa, e despois ou botaban pelos, ou botaban así na caca, ou así, non sabes? Sacaron falando, con ervas, con aguas benditas, rezando. Aquilo sí que era un velorio tamén. Eu vou ir á sepultura da abuela e coller terra de encima da sepultura e acórdome que fixeron unha bolsiña e levaba posta no pescozo non sei cantos días a tuvo que levar. E despois volveron a terriña á sepultura e ela sonou. E para demostrarlle que o airo da cobra e o aire dos defuntos e o airo da salamandra e todos esos airos eran unha tontería, chegamos a charca, apareceron, e cando os rapaces viron esos bichos, escaparon para os altos máis cercanos. Entón eu dixen, non escapedes, mirademe. Collín unha e paseina pola cara para demostrarlle que non quedei só. Escaparon todos a correr para as casas. Chegaron ás casas e dixeron, o mestre morre. Como? Sí. Ten o aire fixo isto, pasou a salamandra pola cara. Morre, 3 días. Ese era o que pululaba no ambiente. Se non morría os 3 días, morría os 9. Se os 9 non morría, entón se quedaba demostrado. Foi como eu triunfei, non? Quedaba demostrado que esa era unha tontería. Pero quedei soiño 9 días.